Avanzan as obras de rehabilitación integral da Casa da Cultura de Boiro, unha actuación de 3,6 millóns de euros que permitirá ampliar o edificio, mellorar a súa accesibilidade e convertelo nun espazo moito máis eficiente enerxéticamente. Dende o Goberno Municipal de Boiro visitaron esta mañá as obras que se están a levar a cabo na Casa da Cultura, unha intervención que renovará por completo un edificio construído en 1988 e que ampliará a súa superficie dos actuais 1.792 metros cadrados ata os 2.927. Estamos acabando todos los trabajos de la estructura metálica que va, digamos, a coser la parte antigua con la parte nueva. Era una parte compleja y, bueno, pues técnicamente de las más complejas de la obra, y ya están los trabajos pues bastante avanzados. Ahora en el mes de septiembre llegará todo el prefabricado que va a formar lo que es tanto la envolvente como el escenario y el graderío del nuevo auditorio, y en la parte, digamos, que se conserva, la que se está rehabilitando, pues ya están hechas, ya tenemos instalaciones, climatización, todo previsto para poder comenzar, pues en cuanto esté cerrada todo lo que es el inmueble, los acabados, que será el remate final. Unha das principais novidades estará no auditorio, que pasará a contar con 535 prazas, un 46% máis que na actualidade. O espazo terá capacidade para diferentes formatos de ocupación e incorporará camerinos, almacén, unha sala polivalente e un novo vestíbulo para a celebración de actos. Nós estamos deseando que se acabe esta obra porque Boiro se merece unha programación cultural de altura, porque medramos moitísimo en ese sentido e creemos que isto nos vai a dar a oportunidade de estar competindo cas grandes cidades de Galicia. Nós queremos traer a Boiro e poñela de maneira punteira en tema cultural, así levamos traballando 7 anos dende o Concello de Boiro e este equipo de goberno para que a cultura medrara, e medrou máis dun 300% a súa programación. E nos faltaba a guinda do pastel, non? A guinda do pastel é esta obra, que é verdad que é moi voluminosa e unha partida económica moi importante, pero que o pobo de Boiro merece para estar aí na punteira da programación cultural. Tamén se reformará a biblioteca, que contará con 4 zonas diferenciadas: arquivo e depósito de libros, unha aula de estudo con 32 postos, 8 informáticos e un espazo para ludoteca e actividades infantís. A reforma inclúe ademais a renovación da área administrativa e a creación dun percorrido accesible desde a Avenida da Constitución, con zonas de sombra e descanso. O tramo este do edificio antigo pois vai xa unha ejecución moi grande, estamos cumplindo os plazos e, bueno, e se ve que agora se realmente pois o tempo nos axudou, porque no inverno pois as condicións climatolóxicas non foron as máis favorables para o tipo de obra que estábamos realizando aquí. As obras complexas da toda a edificación xa están solventadas e, bueno, e agora o tipo de obra e o tipo de realización de obra que temos que realizar pois son obras moi fáciles e de rápida execución. O proxecto busca tamén reducir ao mínimo o consumo enerxético. O edificio pasará dunha cualificación E a unha A, grazas á mellora do illamento, a iluminación de baixo consumo, os sistemas de renovación do aire e a instalación de paneis fotovoltaicos. Obviamente es un edificio que va a tener eficiencia energética A, la mejor. Toda la envolvente, son aislantes de altas dimensiones, de más de 11 centímetros, membranas para las barreras de vapor y un envolvente, bueno, que está suministrando una empresa de aquí de la comarca. Yo creo que es una apuesta porque las buenas empresas que tenemos aquí pues nos suministren, y una envolvente de aluminio, de alucobón, que es un composite de aluminio y baquelita, que hace la piel exterior, pues yo creo que un acabado de primerísima calidad, bueno, lo que debe de pedir un edificio público pues en el siglo XXI, ¿no? Unha actuación financiada polo Goberno de España a través do PIREM local, que permitirá dotar a Casa da Cultura de Boiro de máis espazo, maior accesibilidade e unhas instalacións adaptadas ás necesidades culturais dos vindeiros anos.